O plan de banda larga da Xunta de Galicia ten como obxectivo achegar internet a todos os galegos. Para levar a cabo esta iniciativa é necesaria a xestión e mantemento de toda a infraestructura que permita o espallamento da rede por toda a nosa comunidade. Desta tarefa encárganse a Rede de Telecomunicacións de Galicia, ou Retegal, un operador público adscrito á Secretaría Xeral de Modernización e Innovación Tecnolóxica. Retegal, como operador público de telecomunicacións da Xunta de Galicia, está a participar no plan de banda larga. Este plan pretende que no ano 2013 o 100% dos galegos poidan acceder a internet a través de banda larga. Na actualidade, Retegal xestiona unha infraestructura de telecomunicacións distribuída por todo o noso territorio. Ademais, conta con 193 torres de comunicación, equipos electróxenos, parabólicas e unha rede de fibra óptica que terá máis de 1.800 km ao final do ano 2012. O aproveitamento desta infraestructura polo plan de banda larga repercute nun gran aforro económico e nunha reducción dos prazos fixados para o despregue do plan.